Dous dos tres mellores albariños da colleita 2025 da denominación de orixe Rías Baixas son de Cambados. Condes de Albarei e Lagar de Costa fixéronse co ouro e a prata respectivamente na cata concurso da Festa do Albariño. Que tal? Moi boa noite. O bronce marchou para a subzona do Rosal, para a adega Terras Gauda. De seguido ampliamos antes titulares. O Concello de Pontevedra incorpora 12,6 millóns de euros ao seu orzamento pro 2026. Faino grazas a un acordo entre BNG e PSOE que dá luz verde á quinta modificación de crédito do mandato. Organizacións ecoloxistas e comunidades de montes debaterán sobre a situación ambiental da comarca do Barbanza. O encontro terá lugar este xoves ás 8:30 no auditorio de Rianxo. Mañá comezan en Pontevedra as restricións do tráfico polo operativo especial das festas da Peregrina. Para mellorar a circulación, reábrese a rúa Casimiro Gómez e paralízase o plan de asfaltados. Ribeira organiza dúas actividades para observación guiada do eclipse de sol. Serán no Miradoiro da Pedra da Rá e no Faro de Corrubedo. Valga prepárase para arrancar a programación da Festa da Anguía e da Caña do País. Durante todo o mes haberá show cookings e concursos centrados nestes produtos. Estamos nas novas do día, comezamos. A continuación damoslle toda a información sobre os premios da cata concurso do Albariño Rías Baixas. O Albariño Condes de Albarei o mellor Albariño Rías Baixas da colleita 2025. A cooperativa Cambadesa alzouse coa medalla de ouro na 30ª edición. Condes de Albarei triunfou na casa. A cooperativa Cambadesa fíxose coa medalla de ouro na 37ª edición da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Moitísimas gracias, noraboa por triplicado. E por triplicado porque son tantas as familias que hoxe no Salnés se van a sentir recoñecidas que isto é como na lotería, é un premio repartido. Segundo o panel de expertos que cataron as 60 referencias participantes, o seu é o mellor Albariño Rías Baixas da colleita do 2025. Que no berce do Albariño, donde están os mellores viños e Rías Baixas, donde se traballa fenomenal sempre, que te distingan co primeiro, segundo, terceiro premio vai ser sempre unha honra, non? Para nós, pois evidentemente a responsabilidade de continuar traballando por facer as cousas ben. Tamén en Cambados quedou a medalla de prata. Foi para a adega Lagar de Costa, que xa o ano pasado levara o bronce. Seguir traballando, ilusión e un reconocemento ben facer, sin máis. Moi contentos, ao final é un sacrificio todo ano, vender, traballar as uvas. É moi complicado e estar entre os tres primeiros pois é super importante. O terceiro premio marchou para a subzona do Rosal. Foi pro Albariño da adega Terras Gauda, que xa no 2014 conseguira unha medalla de ouro con este mesmo viño. Unha adega grande con unha superficie de viñedo importante ou unha adega pequena con unha produción pequena e con un viñedo pequeno pode facelo moi ben como para que os catadores, que son xente moi seria, sexa capaz de valorar todo o que estamos facendo, os grandes e os pequenos, pola denominación de orixe Rías Baixas. Dende o Consello Regulador destacaron a gran calidade das elaboracións que participaron na edición deste ano da cita. Seu presidente Isidoro Serantes felicitou os gañadores, poñendo en valor o traballo de toda a ADO. Todos sabemos que ao chegar á final, pois aí son décimas, ou son, moi pouca diferencia, e aí hai que catar 70 viños, os cuales pasan 12 á final, pero hai que volvelos a catar e volvelos outra vez a elegir. Entonces, non se lle poden dar os premios aos 12, pero repito, que as marcas que levaron o premio son moi ben recibidas. Satisfeito tamén o alcalde de Cambados, Samuel Lago, non agochou o seu orgullo porque ouro e prata queden na vila.
É unha alegría doble. Por un lado, que os dous primeiros premios sean de Cambados, pois para o alcalde de Cambados obviamente é unha gran alegría. Pero ademais que o primeiro premio fose para unha cooperativa me alegra moito tamén porque non é un premio para unha persoa, para un empresario ou para unha familia, senón que é un premio para casi 500 familias. En canto ao desenvolvemento da Festa Lago, destacou que transcorreu sen incidentes durante a fin de semana, a pesares dos milleiros de persoas que se desprazaron ata a vila para gozar desta 74ª Festa do Albariño de Cambados. E iso é o que queremos, non? Que en torno ao mundo do viño e co marco incomparable do noso Cambados, isto se convirta nun lugar de felicidade, de reencontro. Os premios serviron un ano máis para pechar o xantar oficial co que se pon broche de ouro á Festa do Albariño. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. O Albariño Condes de Albarei, o mellor albariño Rías Baixas da colleita 2025. A cooperativa Cambades alzouse coa medalla de ouro na edición deste ano da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Tamén no municipio quedou a prata, que foi para Lagar de Costa. En canto o bronce marchou pro Rosal, para Adega Terras Gauda. Sempre defendín o albariño, son fillo e neto de viticultores, creo que un recurso económico moi importante na comarca, e se cabe a partir de hoxe pois é unha responsabilidade, como dicía, porque o esforzo ten que ser doble para que todos xuntos pois que poidamos coidar o sector e que este sector pois siga adiante. Para mí es un gran honor asistir a la primera vez a la fiesta de Albariño y siendo el embajador para vino Albariño, garantizar mayor acceso de vino blanco y además los demás productos típicos de locales al mercado de China. Del albariño es algo que nos hace estar muy orgullosos porque cada vez que se prueba el albariño fuera de... Yo que muchas veces lo he llevado a China y bueno, es que causa sensación, ¿no? Es un vinazo. Un compromiso total, un orgullo, en Galicia calidad, por supuesto. Bueno, pues es un orgullo, la verdad, que representar uno de nuestros valores más importantes en Galicia, que es el vino, ¿no? El vino de Rías Baixas, el albariño. Y bueno, a mí me encanta el vino albariño y por supuesto, por todos lados del mundo donde voy, el vino blanco más conocido del mundo, en donde esté, siempre es el albariño y es un orgullo. Antes do xantar e da entrega de premios, a outra gran cita da xornada na Festa do Albariño de Cambados foi a celebración do acto do capítulo Serenísimo. Dende o patio de armas do Pazo de Fefiñáns, a Confraría Enogastronómica repartiu os seus recoñecementos. Tamén nomeou as novas donas e cabaleiros que pasan a formar parte desta orde con medio século de vida. Este ano o acto do capítulo estivo dirixido polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, exerceu de gran mestre en funcións ante a ausencia de Alberto Núñez Feijóo. Ademais do nomeamento das novas donas e cabaleiros, no marco deste acto tamén se entregaron as outras distincións, follas de prata aos xóvenes albariñenses e os albariñenses de honra. Todos estiveron arroupados non só polos membros do capítulo do Albariño, tamén polos representantes do medio cento de confrarías enogastronómicas que estiveron en Cambados para participar do capítulo e da Festa do Albariño. O seu desfile previo ao acto dende o Auditorio da Xuventude encheu de cor e música as rúas do centro da vila. O operativo sanitario especial deseñado para a Festa do Albariño de Cambados tivo que realizar durante o venres, o sábado e o domingo 402 asistencias sanitarias. O día que rexistrou máis atencións foi o sábado con 143, aínda que o domingo seguiulle moi de preto acadando as 142. En canto ao venres, o número de asistencias foi de 117. Con estes datos sobre a mesa, dende a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés valoran positivamente o funcionamento do operativo
operativo planificado, lembrando a coordinación e colaboración que existiu entre os Sergas e o Concello Cambadés. Así, recordan que o dispositivo contou cun posto sanitario avanzado dotado con ambulancias, persoal médico e demais profesionais sanitarios que deron resposta inmediata ás incidencias. Así mesmo, a área sanitaria reforzou o punto de atención continuada do Centro de Saúde de Cambados dende o pasado venres 31 e durante toda a fin de semana cun terceiro equipo en previsión das incidencias de maior alcance que tiveran que ser atendidas nos centros sanitarios habituais. De xeito complementario, reforzáronse tamén as urxencias do Hospital Público do Salnés, servizo que atendeu durante o pasado venres 31 de xullo a 135 pacientes, mentres que o sábado 1 de agosto asumiu 139 asistencias e onte domingo 2 de agosto un total de 170 urxencias. O Concello de Pontevedra incorporará 12,6 millóns de euros ao seu orzamento para este 2026. O Goberno do BNG e o Partido Socialista pactan a quinta modificación de crédito do mandato, un acordo que ambas formacións cualifican como clave que permite incorporar 42 partidas ás contas municipais. Esta modificación é posible grazas, en primeiro lugar, digamos, o acordo entre os dous grupos políticos. Evidentemente, se non houbera acordo non era posible, pero é posible, digamos, técnica e orzamentariamente dada a boa saúde económica financiera da que dispón o Concello de Pontevedra, como así manifestan os diferentes informes técnicos emitidos ao efecto. Esta modificación de crédito vai chegar a pleno pois a 10 meses, 9 meses das próximas eleccións municipais e, por tanto, frente a outras modificacións de crédito nas que o Partido Socialista optou por accións máis estratégicas de mandatos, se lles queremos chamar así, nesta realmente o que fixemos foi aplicar un criterio realista e intentar introducir cuestións que sexan executables durante o que falta de mandato, porque despois das eleccións os cidadáns repartirán de novo as cartas, chegará unha nova corporación, haberá uns novos números. Case o 50% dos fondos mobilizados dedicarase a investimentos acadando 6 millóns de euros. Entre as actuacións destaca a adquisición de terreos por máis de 2,6 millóns de euros, o saneamento do Gafos orzamentado en 752.000, o terzo municipal correspondente a mellora e drenaxe do campo de fútbol de Pasarón por 563.000 euros, as obras do teatro principal por 552.000 ou os 491.000 euros que se destinarán a renovación e canalización da Rúa do Santo. Esta modificación financiase co remanente líquido de tesourería, que descontando estes 12,6 millóns de euros conservará aínda 12,8 millóns. Segundo explicou González, a proposta xa foi trasladada ao Partido Popular, que aínda non se pronunciou sobre cal será a súa postura. A folla de ruta para esta modificación arranca mañá mesmo co seu debate na Comisión de Contas ás 12 do mediodía, mentres que a súa votación definitiva e a aprobación orzamentaria levarase a cabo nun pleno extraordinario fixado pro vindeiro venres 7 de agosto ás 9:30 da mañá. O futuro da nave de Cerqueira segue a ser obxecto de debate en Ribeira. O BNG demanda que se destine un espazo multiusos para toda a cidadanía, cumprindo así co obxectivo pro que foi adquirida. O BNG presentou unha alegación instando o Concello de Ribeira a converter a antiga fábrica de Cerqueira nunha nave polivalente para uso veciñal. Lembran que o anterior executivo elaborou un borrador coas liñas básicas para definir os futuros usos do inmoble, como motor dinamizador do barrio de Bandourrío. Quero lembrar que hai un proxecto xa realizado, uns trazos grosos de que se vai facer en Cerqueira, que está feita polo Goberno que dende o Bloque Nacionalista Galego presidimos durante o 2023 e o 2025, incidir en que grazas a esas liñas xerais trazadas polo Bloque Nacionalista Galego no seu día, pois conseguimos a cantidade histórica de 6,5 millóns de euros para revitalizar un barrio abandonado polo Partido Popular durante as últimas décadas, como é o barrio de Bandourrío, e que, por tanto, non podemos desviarnos desas liñas trazadas porque se poderían perder os fondos europeos conseguidos. Queremos incidir en que o Partido Popular ten que facer aquilo que se aprobou sen o seu voto a favor. Ten que realizar o proxecto de rehabilitación de Cerqueira, para eso adquirimos a nave,
para facer un espazo polivalente de uso e desfrute de toda a veciñanza, nomeadamente de Bando ao Río, pero en xeral de todo o Concello de Ribeira. A instalación podería albergar actividades durante todo o ano, como feiras gastronómicas, culturais ou eventos deportivos. Cando se escoita o sentir maioritario da veciñanza, descubres moitas cousas que son necesarias. En este caso, Ribeira pois adoece dun espazo onde albergar actividades no inverno, un espazo polivalente que permita facer feiras gastronómicas, culturais, deportivas, reunións veciñais ou que sexa un espazo de dinamización para o propio barrio. Por iso, cando chegamos ao goberno de Ribeira, puxámonos mans á obra, empezamos a traballar para a adquisición de Cerqueira, que conseguimos, despois de moito esforzo, a pesar de que as medallas as queiran poñer outras persoas, pois conseguimos adquirir Cerqueira, e agora o que pretendemos é, con este escrito que presentamos hoxe mesmo, é que non se desvirtúe a finalidade para que se adquiriu Cerqueira, que é un espazo polivalente, tal e como reclama a Asociación Veciñal de Bando ao Río ou tal e como reclama, por exemplo, unha asociación de prestixio como é a Asociación de Patrimonio de Galiza. A este respecto, dende o BNG inciden na importancia histórica da antiga fábrica como mellor exemplo do patrimonio industrial galego. Nesa mesma liña maniféstase a Asociación Social e Cultural de Bando ao Río, que promove unha campaña para converter Cerqueira nun pabillón multiusos. Na súa proposta, na que buscan implicar a toda a cidadanía, apostan pola creación dun espazo público polivalente e aberto a múltiples usos de carácter social, cultural, deportivo ou veciñal. Ademais da instalación de mesas informativas, a entidade iniciou unha campaña de recollida de sinaturas na que xa recadaron máis de 500 apoios. Solicitan ademais o Concello que teña en conta a asociación, recoñecéndoa como axente implicado para formar parte activa do proceso de diálogo sobre o futuro de Cerqueira. Un futuro que, segundo a entidade veciñal, pasaría pola posta en valor deste inmoble patrimonial como punto de partida para a revitalización dun barrio histórico como Bando ao Río. Rianxo acollera este xoves un encontro para analizar a actual situación ambiental da comarca e os retos de futuro. Está organizado pola Asociación Ecoloxista Galiza Atlántica e Verde e contará coa participación da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, a Organización Galega de Comunidades de Montes en Mancomún e Fousas o Monte. O futuro ambiental de Galicia será obxecto de análise na xornada organizada pola Asociación Ecoloxista Galiza Atlántica e Verde este xoves en Rianxo. Dará comezo ás 8:30 da tarde no auditorio, con membros da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, Fousas o Monte e a Organización Galega de Comunidades de Montes, que abordarán a actual situación dos montes, os ríos e da Ría de Arousa, os incendios forestais, a contaminación das augas ou a responsabilidade das administracións, entre outros asuntos. Entón, eses tres poñentes pois falaránnos de cal é, como está a ría medioambientalmente falando, o diagnóstico. Tamén nos dirán os problemas que están conectados tanto o que é a serra, o que é o monte e o que é a ría, o que poda ser, tal e como imos, o futuro da comarca, as responsabilidades e compromisos tanto por parte das administracións como por parte da veciñanza e despois gustaríanos rematar o acto con propostas compartidas, que isto non sexa simplemente o típico, unha charla de ecoloxismo, non, isto queremos que vaya un pouco máis alá, un pouco non, bastante máis alá, e que exista un compromiso de ir facendo cousas. De feito, están convidados todos os partidos políticos da comarca, así sexan nos gobernos ou nas oposicións, e así como tamén representantes deses mesmos partidos políticos na propia comarca. Este encontro enmárcase nunha serie de xornadas que se estiveron a desenvolver durante todo o mes de xullo e terán continuidade en agosto por todo o territorio galego. Concluirán en Mazaricos, onde terá lugar o encontro Burla Verde entre o 5 e o 6 de setembro. Dende a organización animan a asistencia a esta xornada, aberta a toda a cidadanía interesada en coñecer ou achegar propostas para a conservación do territorio. Pausa para publicidade, non marchen.
Pontevedra activa esta semana o seu operativo especial de tráfico e mobilidade para as festas da Peregrina. O dispositivo estenderase dende o 5 ao 19 de agosto con restriccións previas dende o martes día 4 mañá para permitir a instalación das atraccións de feira. Este día, a partir das 11 da noite, procederase ao corte da Rúa Alameda, quedando o estacionamento prohibido dende as 11 da mañá do propio martes. Na Rúa Xeral Martitegui, o corte de tráfico e a prohibición de aparcar faránse efectivos ás 11 da noite. Mais cambios, o acceso ao aparcadoiro do Concello e a Rúa Echegaray realizarase dende a Rúa Uruguai, subindo polas rúas Xofre de Tenorio e Xeral Martitegui. Para dirixirse a Echegaray, os vehículos deberán desviarse pola Rúa Maestranza. As prazas reservadas de mobilidade reducida que se atopan habitualmente na Alameda trasladanse provisionalmente á Rúa Xeral Martitegui, tamén a parada de taxis desta zona. Na rotonda das Corbaceiras, o tráfico de subida estará restringido exclusivamente para residentes, servizos e o acceso ao aparcadoiro. Ademais, o Goberno local porá en marcha dispositivos especiais para os días 8, 15 e 16 de agosto polos fogos artificiais, o 13 pola Batalla de Flores, o 16 pola procesión de San Roque e os días 8 e 9 polas corridas de touros. Para facilitar a circulación na cidade, abrirase de xeito excepcional en sentido único de saída dende San Antoniño cara abaixo á Rúa Casimiro Gómez. Tamén se paralizarán os traballos de asfaltado e as obras no centro urbano. Imos xa abrindo a porta das festas e xa non queda nada para que empecen as festas da Peregrina. Así que recordarlle a xente que, como sempre, veña a Pontevedra a disfrutar non só da Peregrina, senón de todo o verán, que temos actividades todos os días, concertos, festas, atraccións a partir xa de nada que comezamos e que veñan a disfrutar das festas, pero eso sí, que deixen os coches fora nos aparcadoiros de bordo para non ter problemas, que Pontevedra está a un tiro de 4 pasiños para chegar a todo, así que veñan a pé, que seguro que é máis saudable e máis rápido e cómodo para todo. Os ribeirenses terán ocasión de ver o eclipse de sol dende 2 lugares privilexiados. O Concello organizou actividades de observación na Pedra da Rá e no Faro de Corrubedo, cunha explicación guiada por expertos en astronomía. Aínda que o eclipse en Ribeira será parcial, sen dúbida será unha experiencia única, máis se cabe se a observación se realiza dende encraves naturais privilexiados. Por esta razón o Concello programou 2 actividades, unha ás 7 na Pedra da Rá e outra media hora máis tarde no Faro de Corrubedo. Ademais dunha explicación guiada, os asistentes disporán de gafas homologadas de balde. Vamos a habilitar 2 puntos de observación que van a ser a Pedra da Rá e o Faro de Corrubedo. E dado que o eclipse aquí vai a ser parcial e vai a ser moi cedo, tal e como nos indican as páxinas que temos habilitadas e que ten Turismo de Galicia habilitado para o seu efecto, será no entorno das 7:33 da tarde. Co cal, pois, empezaremos na Pedra da Rá con unha explicación dada por unha empresa especializada en este tipo de observacións astronómicas, que van a facer unha explicación divulgativa deste fenómeno, abordando pois conceptos básicos como a mecánica celeste, o movimento da Terra e da Lúa, tamén outros elementos como poden ser as perseidas, que tamén se van a levar a cabo pois durante o mes de agosto, o ecuador celeste, todo o que ven a ser o movimento elíptico. Aínda que a actividade é gratuita, é preciso inscribirse previamente na oficina de turismo, posto que as prazas están limitadas a algo máis de medio cento en cada unha das actividades. Que como o número de persoas pois é limitado en cada un dos lugares, tanto na Pedra da Rá como no Faro de Corrubedo, aproximadamente entre 50 e 60 persoas, hai que facer inscripción previa na oficina de turismo do Malecón e si se lles dará despois in situ en cada un dos espacios as gafas homologadas. O Concello realizará tamén un reparto de lentes para ver o eclipse nas xornadas previas que se poderán recoller na oficina de turismo do Malecón.
As actividades gastronómicas con anguía e caña do país marcan a conta atrás para a gran festa de Valga. A programación arrancará mañá mesmo cun obradoiro infantil de cociña que contará con máis de 30 participantes. Nas vindeiras semanas continuará a programación con 3 show cookings. O primeiro, a caña no prato, abriu hoxe a inscripción e en pouco máis dunha hora xa se cubrirán todas as prazas dispoñibles. Esta sesión de cociñado con degustación, que se celebrará o día 11, ofrecerá 4 pratos que incorporan distintas variedades de aguardente local, branca, de ervas e tostada. O 23 de agosto terá lugar unha sesión vermuna que a caña repetirá como protagonista co preparado de 4 cócteles. E por último, o martes 25, a anguía reivindicarase como a raíña da mesa co cociñado de 4 pratos, entre eles unha sobremesa doce. Para completar o agosto gastronómico, o concurso Anguía Chef ten aberto o prazo de inscripción dende hoxe e ata o día 14. Búscase o mellor cociñeiro de anguía con premios para os participantes que presenten as mellores elaboracións. O Concello facilitaralles a anguía para que elaboren os pratos que terán que presentar o día 18 de agosto no Centro de Interpretación da Caña. Ali un xurado encargarase de valoralos e elixir o máis saboroso. Ademais, os días 22, 23, 29 e 30 de agosto celebrarase a 13ª edición da ruta concurso Tapa a Anguía, con 12 establecementos participantes. Estábamos acostumados aquí en Valga a ver a anguía como produto principal da festa, tanto a anguía como a caña, pero estábamos acostumados a anguía en empanada, frita e como moito guisada, e a augardente, pois, simplemente era para beber. En ningún momento se nos pasou pola cabeza que a caña do país, pois, se pudera utilizar para moitas cousas gastronómicas e para moitas recetas pois que levamos descubrindo estes últimos anos aquí con Alex e cos anteriores chefs que estuveron levando a cabo estas xornadas. Recetas novas, variadas, nas cales non se repita un ano nin outro, porque para min é unha complexidade, porque a verdad que buscamos moitas cousas diferentes e intento buscar sempre que a xente que veña aos seu cookings se leve unha experiencia moi grata e moi... a menos, como digo, que se pasan un bo tempo e levan pois é unha experiencia boa, un poquinho unhas recetiñas que collan e poden facer na casa incluso o día da festa, que moitas veces é o que lles digo, pois para min xa é unha pasada. Esta fin de semana tiña lugar en Rianxo unha nova edición da Festa do Mexillón, organizada pola Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo de Rianxo, e cola colaboración do Concello, a cita resultou todo un éxito. Durante 2 xornadas, o sábado pola tarde e o domingo pola mañá, celebrouse no Campo de Arriba unha nova edición, e xa van 15 da Festa do Mexillón. Como en anos anteriores, a cita resultou todo un éxito, e dende a organización da mesma, a cargo da Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo, valoraron moi positivamente o evento, moi por riba das previsións que tiñan nun principio, que serviu tamén para poñer en valor un produto de moita tradición e moi ligado á localidade. A verdad que nunca faltou de nada, é dicir, tuvemos moita variedade de platos, intentamos dar un pouco a coñecer o noso produto, temos como 20 recetas feitas en estes 15 anos, diferentes, e de iso fan que este evento sea pois atractivo para a xente de fora como do pueblo. En total este ano cociñáronse uns 3.000 kilos de mexillón en diferentes elaboracións, a vinagreta, en escabeche, en empanada, en croquetas, todas elas exquisitas, pero a que máis triunfou foi o modo tradicional, o vapor. Sempre temos recetas tradicionales e aparte, hoxe fixemos un rianxeiro, que leva un fondo de verdura, leva garbanzos, leva un pouco de fabas, é verdad que está espectacular. Temos croquetas, temos a vinagreta, temos en escabeche, temos canapés, un pouco, darlle un pouco de difusión ao que é o mexillón en sí. Collemos mexillóns ao vapor, plato mariñeiro e croquetas. Las croquetas estaban buenas, yo esto lo he dejado para lo último, que son los mejores. Ao vapor, simple. Al vapor. Ayer pedimos el plato rianseira, ¿no? Que estaba buenísimo. ¿Qué más? Pedimos la empanada, que está muy rica también, y pedimos en escabeche, los mejillones en escabeche. Pero hoy hemos pedido ya la vinagreta, al vapor y las croquetitas. Como en Galicia non se come en ningún sitio, hai que decir así. Pero máis que unha festa gastronómica, o evento ten tamén un fin social, xa que toda a recadación vai destinada a financiar a tempada de todas as categorías do Club de Remo Rianxo.
e todos os seus membros arriman o ombreiro para que non falte de nada. Sin eles sería imposible facela, son xente que ven botar unha man, se chaman, apoian o proxecto, tanto pais como fillos, incluso xente que xa non están indo ao club, ano tras ano volve a vir a botar unha man. E pasada a cita xa pensan na seguinte. As expectativas son altas e vendo o resultado das edicións anteriores nas que non deron abasto, o éxito da festa está máis que garantido. Catoira volveuse encher onte de vikingos. A vila celebrou un multitudinario desembarco nas Torres do Oeste na xornada festeira máis importante do ano pro concello. Aínda que foi o prato forte, a programación da Romaría Vikinga despediuse hoxe co desembarco vikinguiño, unha proposta pensada especialmente para a goce da cativada. Houbo animación e moitos xogos nun ambiente familiar. Falámoslles agora de básquet, organizado polo Club Baloncesto Santa Baia en colaboración co Concello. Esta pasada fin de semana desenvolveuse en Boiro o torneo 3x3. A competición, que se celebrou nun escenario espectacular, como é o caso do Paseo Marítimo da Praia Xardín, reuniu a equipos chegados dende diferentes localidades, divididos en categoría U15, U17 e senior, incluindo tamén femias. As dúas primeiras categorías, U15 e U17, competiron na xornada do sábado, mentres que a senior tiveron lugar onte domingo. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade deste luns. Voltamos mañá con máis información a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.